Os propietarios de mascotas que se acollan a esta campaña obterán un desconto do 15% para a implantación do microchip. Ofrece tamén a posibilidade de realizalo a domicilio sen necesidade de desplazarse ata unha clínica veterinaria. O procedemento é moi sinxelo e as vantaxes que supón son moitas. Aquí, en este inyector, é onde vai dentro o microchip, que é unha cápsula do tamaño dun gran de arroz aproximadamente, no que vai un dispositivo que conta cun número que nós podemos ler con este lector. Este número asígnase a un animal, só vai a levar ese animal e pasará a este pasaporte. Asígnase un número con un pasaporte. Con estas pegatinas, ponse no pasaporte e queda asignado. Por que é importante? É a única maneira que temos de demostrar que ese animal é noso. Quero dicir, como propietarios, é a única maneira legal que temos de demostrar que ese animal realmente é noso. Segundo, se o noso animal se perde, se acude a unha clínica veterinaria, se o miran calquera autoridade local, o Seprona, a policía local, con este lector poden saber cales son os datos do propietario, o número de teléfono, o enderezo, e poden chamar, dicirche, pois mira, o teu animal está perdido, telo aquí, veno a buscar. Terceiro, e casi sería o máis importante desde o punto de vista do que estamos falando aquí hoxe, que sería reducir ao máximo o abandono e o maltrato animal. Lembran que non se trata dunha opción voluntaria, senón dunha obriga legal. A carencia deste dispositivo nas mascotas de máis de 3 meses pode acarrear sancións que van dos 100 aos 500 euros. O Concello decidiu volver poñer en marcha esta campaña dado o éxito do pasado ano. Así mesmo colabora coa Protectora Moura noutro tipo de iniciativas, como as campañas de esterilización para evitar a sobrepoboación e os abandonos. Enmárcase dentro dunha serie de campañas que nós facemos referentes ao benestar animal e que se refire a máis cousas, pero que queremos darlle continuidade á necesidade de que todas as mascotas estén identificadas e, aparte, concienciar sobre distintos aspectos de a recollida de feces e os dereitos que teñen, digamos, as obrias que teñen os propietarios de cara ao cuidado das súas mascotas. Nas outras campañas conseguíronse máis dun centenar de castraciones na campaña de castración, moitas adopciones aquí na Puebla, porque a xente está moi sensibilizada